A Xunta vai rescindir o contrato coa empresa que presta o servizo de transporte na comarca do Barbanza. O goberno galego vai licitar de novo esta concesión. O obxectivo, mellorar un servizo que arrastra dende hai tempo numerosas deficiencias. Que tal, saúdos? Os concellos do Barbanza teñen intención de presentarlle á Xunta unha proposta conxunta. De contado, máis información, antes titulares. O PP da Pobra critica a falta de previsión do equipo de goberno no que respecta ao mantemento dos viais públicos. Denuncian o mal estado en que se atopa a estrada de Tarrío. Ademais, din que a maior parte da rede de estradas e camiños do municipio carece de mantemento, afectando moi negativamente o seu estado de conservación. As traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Vilagarcía denuncian que teñen que utilizar os seus vehículos persoais para desplazarse entre as vivendas dos usuarios que atenden, algo que aseguran lles está a xerar un importante prexuízo económico, xa que a contía coa que as compensa a concesionaria non é suficiente para cubrir o mantemento dos coches. Por iso reclaman ao Concello que teña en conta esta demanda nos pregos do novo concurso. Xa está en marcha en Cambados a Feira de Alimentación e Artesanía Productoras en Feminino. Unha cita que ofrece un escaparate ás emprendedoras para que poidan amosar os seus produtos. Son unha trintena de postos que convivirán con outras propostas. A feira permanecerá aberta ata o domingo en horario ininterrompido de 11 da mañá a 10 da noite. Arrancou tamén, neste caso en Pontevedra, a Feira dos Libros. Dende hoxe e ata o domingo, os stands de 13 librarías da cidade conviven na Praza da Ferrería cun intenso programa de actividades. Haberá propostas pros máis cativos, presentacións, conversas, obradoiros e sinaturas de libros. E mañá dará comezo en Noia o programa Rúas Vivas, que encherá o municipio de propostas culturais durante todo o verán. Son medio cento de actividades dirixidas en especial ao público familiar que se van desenvolver en distintas localizacións ao aire libre. Unha foliada será encargada de inaugurar o programa, que inclúe este ano propostas de maxia, cine ou música. Con todo isto moito máis, comezamos. Están vendo as novas do día en Canal Rías Baixas. A Xunta ten intención de rescindir próximamente o contrato en vigor coa empresa que na actualidade presta o servizo de transporte regular na comarca do Barbanza. A idea é licitar de novo esa concesión. Así lle lo trasladou o conselleiro da Presidencia, Xustiza e Deportes, Diego Calvo, e a directora xeral de Mobilidade, Judith Fontenla, os alcaldes da zona que se desplazaron ata Santiago para analizar as problemáticas que presenta o transporte na comarca. Segundo trascendeu da xuntanza, os concellos teñen intención de presentarlle á Xunta unha proposta na que xa están a traballar para buscar solucións conxuntas, tratando de facer máis atractivo o servizo para a veciñanza da comarca. Falamos de mobilidade e agora falamos do estado da rede viaria, porque o PP da Pobra denuncia o mal estado no que se atopa a estrada de Tarrío. Esta non é a única vía que presenta, segundo os populares, deficiencias, posto que a maior parte da rede de estradas e camiños do municipio carece, segundo din, de mantemento, afectando moi negativamente o seu estado de conservación. O Partido Popular da Pobra critica a falla de previsión do equipo de goberno no que respecta ao mantemento dos viais públicos. Son moitos os exemplos de deterioro por falla de tarefas de conservación, como da estrada que comunica coa aldea de Tarrío, que presenta numerosas deficiencias. La falta de mantenimiento y sobre todo de previsión del alcalde y del equipo de gobierno con respecto al mantenimiento y conservación de los viales públicos, porque ya como se ve, esto no es el deterioro de un día, ni de una semana, ni de mes. Llevamos así ya en este tramo durante varios años donde se va parchando sobre parchando y el deterioro es sostenible y visible. Dende o PP non entenden por que non se ten actuado nesta e noutras vías do municipio que se atopan nun estado similar, posto que o Concello conta coas partidas orzamentarias para facelo e teñen en marcha un plan de conservación. Es sorprendente que un Concello que realmente tiene los presupuestos aprobados, donde no contemplaron actuaciones en esta zona, o al menos no las han realizado, y donde además presumen de realizar un superávit que realmente está ocasionado, entre otras cosas, porque no se gasta el dinero en el momento adecuado para lo que dicen que lo van a realizar, y
teniendo dinero, recursos y sobre todo estructura, porque hay que recordar que somos el ayuntamiento de toda la comarca que le cuesta a cada vecino 850 euros al año, cuando en el del Son son de 680, con un coste administrativo tan grande, y son capaces de ejecutar, con lo que realmente es el ejemplo de la falta de gestión y de compromiso del alcalde y del equipo de gobierno por el mantenimiento y sobre todo mejorar la calidad y la seguridad de los vecinos y los usuarios de todas estas carreteras que en nuestro municipio. Hai uns meses os populares presentaron unha moción solicitando actuacións urxentes nas vías en peor estado para garantir a seguridade dos usuarios. Lamentan que ata o momento non se teña executado ningunha obra neste sentido. A Deputación de Pontevedra pon en marcha o programa Mais Emprega, unha iniciativa destinada a promover o desenvolvemento económico e social da provincia a través do impulso do emprego. Contempla accións de orientación laboral, formación, asesoramento, intermediación e apoio e inserción laboral. Ademais, incluirá diferentes convocatorias no período 2024-2025. Que se estrutura en dous eixes principais. O primeiro, que é o do impulso ao emprego, que busca mellorar a empregabilidade e proporcionar experiencia profesional a persoas tituladas, e habrá dúas convocatorias. Unha para contratos formativos en concellos, que distribuirá 128 contratos entre os concellos de menos de 50.000 habitantes, e outra para o impulso do emprego en empresas e ONGs, que busca chegar aos 100 postos de traballo. 80 para as empresas e 20 para as ONGs. O segundo eixo do fomento do emprego inclusivo. As traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar de Vilagarcía reclaman melloras na súa situación laboral. En concreto, denuncian que teñen que utilizar os seus vehículos persoais para desplazarse entre as vivendas dos usuarios que atenden, algo que aseguran lles está a xerar un importante prexuízo económico, xa que a contía coa que as compensa a concesionaria non é suficiente para cubrir o mantemento dos coches. Por iso reclaman ao Concello que teña en conta esta demanda nos pregos do novo concurso. O Concello de Vilagarcía está a traballar nos novos pregos pro contrato do Servizo de Axuda no Fogar durante os vindeiros anos, contrato que estará dotado con case 10 millóns de euros. Agora, as traballadoras do servizo queren aproveitar este momento para reclamar melloras na súa situación laboral. Necesitamos de verdad que para estas trabajadoras, para este colectivo, que se ve bastante invisibilizado, bastante maltratado por lo que es el gobierno municipal, por las empresas que contratan, pues que de verdad se tome un poquito de conciencia. Cuanto mejor nosotras estemos, mejor van a estar los servicios. Unha das súas demandas refírese ao uso dos seus vehículos particulares para desplazarse entre os domicilios dos usuarios que atenden, algo que aseguranlles prexudica económicamente de xeito importante. Nosotras ponemos nuestros coches para ir a trabajar. Es verdad que nos dan 23 céntimos por kilómetro desplazado, pero resulta que tenemos una flota de coches envejecida, porque nosotras no tenemos disponibilidad económica para tener coches actualizados, y esos coches, pues lamentablemente por el uso y el desgaste que se le da, porque tenemos compañeras que hacen 900 kilómetros al mes, pues se van rompiendo. Esos 23 céntimos no nos alcanzan para cubrir los gastos de mantenimiento del coche. Por iso reclaman que o goberno local inclúa nos pregos unha compensación económica máis elevada polo uso dos seus vehículos persoais. Nosotras estamos solicitando que se considere aportar un plus por el empleo de nuestros coches. Si las empresas tuvieran que conseguir un renting para poner una flota de 41 coches, que es lo que tenemos nosotras ahorita a disposición de la empresa y del servicio de ayuda a domicilio, pues seguramente les saldría bastante más caro, que realmente esto es esclavizar a las trabajadoras, obligarlas a poner sus coches, obligarlas a poner sus teléfonos móviles para prestar un servicio del que otro se beneficia. As traballadoras apelan tamén ao BNG, cuxos votos son necesarios para sacar adiante os pregos para a nova contratación do servizo. Os nacionalistas xa lles trasladaron o seu apoio.
Máis asuntos. A praia dos Areos na Pobra xa é apta para o baño. O Concello informaba esta mañá de que a contraanálise realizada pola Consellería de Sanidade daba xa resultados positivos. Os niveis volvense los habituais sen supoñer ningún perigo para a saúde dos bañistas. O Concello, como medida de precaución, optou onte por desaconsellar o baño neste areal tras detectarse ese episodio puntual de contaminación microbiolóxica. Tras recibir a contraanálise, procedeu xa a retirada dos cartéis informativos que advertían de absterse do baño de xeito temporal nesta praia. E a Xunta edita unha guía de boas prácticas para favorecer a integración paisaxística das terrazas. A publicación recolle unha serie de indicacións a modo de recomendación para que as administracións locais e o sector hostaleiro busquen certa homoxeneidade nas terrazas dos locais, en concordancia coa paisaxe da contorna na que se emprazan. Refírense a cuestións como o deseño do mobiliario, a súa utilización como soporte publicitario, a incorporación de elementos de división ou de protección, así como a inclusión de plataformas, tarimas ou peches. A guía está disponible tanto en formato físico como digital e pode descargarse a través da páxina web da Xunta. Durante esta fin de semana temos productoras en feminino en Cambados, a Feira dos Libros en Pontevedra e as Rúas Vivas no Concello de Noia. A volta de publicidade, repasamos toda esta programación. Aquí seguimos nas novas en Canal Rías Baixas. O Paseo da Calzada en Cambados bule dende hoxe de actividade. Xa está en marcha a Feira de Alimentación e Artesanía Produtoras en Feminino, unha cita que ofrece un escaparate ás emprendedoras para que poidan amosar os seus produtos. Son unha trintena de postos que convivirán con outras propostas como a intervención artística, algo que vos quero dicir, da artista e terapeuta Laura Álvarez e os residentes no Centro Olecer de Matamá en Vigo. Haberá cata, presentacións de produtos, obradoiros e mesmo unha mesa redonda sobre o papel da muller no mar, que se celebrará o domingo. A feira permanecerá aberta ata ese domingo en horario interrompido de 11 da mañá a 10 da noite. O que estamos facendo é poñer en valor o traballo de todas esas mulleres bravas que durante anos e anos e séculos tiraron para adiante con casa, con nenos, con familiares maiores, co traballo da horta, dos animais, e xa máis recentemente cantas da nosa zona non teñan que ir tamén á fábrica e tiraban para diante con todo. Entón, para nós é un orgullo levar a bata de cadros como homenaxe a todas esas mulleres. Hai que destacar que todo este produto que hoxe aquí se expón e que se vende é elaborado principalmente por mulleres e iso ten un valor triple para nós. Por un lado, estamos dando a coñecer e poñendo en valor o seu traballo, dando a coñecer a importancia que ten a muller na sociedade galega, especialmente no rural. Por outro lado, poñemos en valor tamén o noso produto artesanal, produto de calidade, produto de proximidade, e, ademais, todo isto nun entorno que ven a dinamizar tamén a vida na vila. Pontevedra segue afiliada á lectura. Se a pasada fin de semana quen ocupaba a Praza da Ferrería era Vedra Gráfica, a festa da banda deseñada, hoxe colleu o relevo a Festa dos Libros. Dende hoxe e ata o domingo, os stands dunha dúcia de librarías da cidade convivirán cunha intensa programación pensada para todos os públicos. A carpa instalada na Praza da Ferrería volve estar chea de vida. Unha semana despois da festa da banda deseñada, Vedra Gráfica colle o relevo na cidade a Festa dos Libros. É a miña primeira Festa dos Libros, nada, moi contenta, gustame moito estar aquí, o sea, deron a oportunidade de vir aquí e non estar na librería, moi contenta, moi guai, gustame moito estar aquí con todas as librerías xuntas, ver o que traemos cada un. Con ganas, ya llevamos bastantes años haciéndolo, bueno, teniendo puesto aquí y vendiendo libros y tal, y la verdad que funciona súper bien, o sea que nosotras contentas, y ahora este año pues empezamos otra vez, pues con ganas, ¿no?, de outra vez todo. Dende hoxe e ata o domingo os stands de 13 librarías da cidade conviven cun intenso programa de actividades. Haberá propostas pros máis cativos, presentacións, conversas, obradoiros e sinaturas de libros. Non en van pasarán pola carpa un centenar de autores. No sé, tienen acceso a mucha variedad de cosas y pues
atrae mucho, como hacen un montón de actividades, hacen para niños, hacen para mayores, hacen coloquios como están ahora. Al final la gente viene, echa un vistacito, curiosea, siempre acaban picando y pues yo creo que está moi ben, é unha cosa que potencia mucho. Precisamente este bulir de actividade é algo que agradecen as librarías. Levan ata os seus stands os catálogos de títulos que mellor representan as súas esencias, dispostos a chegarse a un público ao que ás veces custa atraer os establecementos. Sabe que nosotros somos especializados en literatura infantil y bueno, esperamos que vengan muchos niños a ver nuestros libros y que todo salga bien como todos los años. Todo bien. Y si no se vende, todo perfecto. Estamos aquí, mejor que en la tienda, todo bien. Nós, a maioría que traemos cómic, a maioría digamos, da literatura que temos, e despois, bueno, traemos un pouco de todo, de literatura infantil e novela tamén, pero, bueno, nos que máis nos centramos é no cómic. Todo que sea unha actividade cultural e que sea promocionar a lectura, a literatura e o cómic, é perfecto. A Festa dos Libros permanecerá aberta durante toda a fin de semana. Mañá fará o de 11 da mañá a 2 da tarde e de 6 da tarde a 10:30 da noite. O domingo o horario será o mesmo, aínda que pechará media hora antes, ás 10 da noite. Mañá dará comezo en Noia o programa Rúas Vivas, que encherá o municipio de propostas culturais durante todo o verán. Son medio cento de actividades dirixidas principalmente a un público familiar que se desenvolverán en distintas localizacións ao aire libre. Hai máis de 2 décadas nacía en Noia o Rúas Vivas, un programa cultural que se desenvolve durante os meses de xullo e agosto, co obxectivo de dinamizar diversos espazos do municipio, ao tempo que favorece a hostalería, posto que soen ser entre semana. Días de semana, tanto cine familiar, música, maxia, bandas de música, tradición, foliadas, todo para pasar un verán que xunto, creo que en cultura, xunto con esa parte en turismo de visitas guiadas, teatralizadas e rutas de senderismo, creo que ofrecemos un programa que non ofrece nadie na comarca, incluso está á altura de algunhas das cidades. Unha foliada será encargada de inaugurar o programa que inclúe este ano propostas de maxia, cine en familia e música que se irán alternando en diferentes espazos como a Praza da Constitución, o Tapal, o Curro, a Alameda e algunhas rúas do casco histórico. Unha foliada na que empezamos, por exemplo, este sábado que é na Plaza da Constitución e na Plaza do Tapal. E, bueno, o que intentamos buscar son esas 3 ou 4 plazas donde se poda acoplar e onde haxa locales hosteleros tamén, porque non deixa de ser unha axuda hacia a hostelería, ca cual me reunín xa 4 veces para que tamén eles poidan ter algún tipo de colaboración en publicitar isto, en poder facer algún tipo de actuación eles tamén, e que nós a poidamos enmarcar dentro do programa de Rúas Vivas. E onte pois tivemos a última reunión e especificamos un pouco as plazas, non? Que será a Plaza da Constitución, a Plaza do Tapal, o Curro, a Alameda e algunha rúa tamén que estará no casco histórico, como pode ser a calle Condesa ou o Malecón de Gasset. Aí habrá pois atardeceres, todo vai un pouco en torno á música, non? Chegará a súa fin o día 31 de agosto cunha novidade, a celebración dun entroido do verán por primeira vez en Noia, do que se darán máis detalles cando se aproxime a data. Boiro arrancou hoxe coas súas festas do verán, 6 días de festa e diversión en cuxo programa terá cabida música, tradición e xogos, en definitiva, un senfín de actividades para satisfacer a todo tipo de públicos. Hoxe, primeiro día dos festexos, 2 pratos fortes, a lectura do pregón a cargo das mulleres do Textil e o Remember Fest que organiza a Asociación Peñas Boiro, pero o atracón lúdico chegará na fin de semana coas tradicionais verbenas a cargo das mellores orquestras de Galicia, os tributos a Dire Straits e Rocío Jurado ou as tradicionais exhibicións da malla e de baile galego. O domingo chegará tamén un dos momentos máis máxicos destas celebracións co espectáculo piro musical en Praia Xardín e o luns o Día das Peñas. Tamén botou a andar o Festival Porta América en Portas. Está tendo lugar na Azucreira. Nesta noite de venres están previstas as actuacións de Aitana, Luz Casal, León Benamente ou Derrapans, entre outros moitos. Onte, por Portas, xa pasaron Vetusta Morla, Xoel López, Carlos Amnes, Galicia Ermi, Guadi Galego ou Mondra.
Estas son imaxes gravadas onte no arranque do festival. Ademais, na xornada do sábado, o cartel inclúe as actuacións de Juanes, Art de Bogotá, Lila Downs, El Columpio Asesino ou Rodrigo Cuevas. Ademais, o Porta América volve a apostar pola gastronomía. No espazo Show Rocking participarán ao longo das 3 xornadas do festival 30 chefs, incluindo 18 estrelas Michelin. Por ali pasarán Javi Olleros, Diego Guerrero, Begoña Rodrigo ou Maca de Castro, por exemplo. Todo baixo a dirección de Pepe Solla. En conxunto ofrecerán unha degustación de máis de 20.000 pinchos a prezos populares. En Ribadumia, o calendario deportivo non ten parada. Do 19 ao 21 deste mes, os ollos do automobilismo galego estarán postos neste municipio do Salnés. O Concello acolle a terceira edición do Rally Mix Ribadumia, que atraerá os mellores pilotos da especialidade e mesmo algún piloto español de talla internacional. Ademais, este ano a cita chega con novidades. A estrea dun galardón especial pros copilotos en memoria da copiloto boirense Bárbara Gómez. No apartado deportivo, o formato é idéntico para todas as probas. 2 xornadas de competición. Quedarán comezo o sábado 20 de xullo ás 12 da mañá, completando 3 especiais cronometradas e deixando para mañá do domingo 21 as outras 2. Os mellores clasificados repartirás un total de 6.350 euros e a entrega de galardóns está prevista para o domingo ás 2 da tarde. Dentro do cariño co que promovemos o segundo memorial Esteban Pérez Iglesias en recordo a EPI, co galardón para os vehículos de tracción traseira. Nesta terceira edición implántase o primeiro galardón para os copilotos en memoria de Bárbara Gómez Oubel, co que deixamos a impronta de Bárbara na proba e, sen dúbida, unha parte dela sempre estará con nós. Pero que detrás de todo un evento como este sempre hai esa parte de promoción dun concello, de promoción do turismo, de promoción do deporte, que o Concello de Ribadumia nos queremos sentir e nos queremos involucrar a todo eso. Bueno, pois ese 19, 20, 21, esperamos que pois todas esas participantes que veñan a Ribadumia se vai a mover moita xente, pois ao mellor cerca de 2.000 personas, e iso para Ribadumia é unha proba máis de todas as que se están facendo. Nos apostamos polo deporte no seu conxunto, apostamos polo automobilismo dunha maneira pois especial e polo tanto pois esperamos que ese fin de semana pois que sexa pois un fin de semana atractivo para todos os visitantes. E continúa en Pontevedra a primeira edición da Copa 5x5 Balonmán na Rúa. A iniciativa impulsada dende a Deputación de Pontevedra busca fomentar os hábitos de vida saudables entre a poboación máis nova da provincia. Nesta primeira edición participan 16 equipos de toda a provincia pontevedresa das categorías Alevín e Benxamín. Todo o campeonato estáse a desenvolver en pleno centro de Pontevedra, na Praza do Concello, nunha cancha instalada especialmente para a ocasión. Esta mañá recibiron a visita do presidente da Deputación, de Luis López, e do vicepresidente, Rafa Domínguez. E rematamos o informativo de hoxe cunha exposición que acaban de inaugurar na Casa de Cultura Raquel Fernández Soler da Pobra. Trátase dunha mostra colectiva que recolle unha trintena de cadros realizadas polas alumnas do Obradoiro de Pintura que dirixe Paola García. A mostra, baixo o título de Inquedanzas, poderá visitarse ata finais deste mes de xullo. Deste xeito poñemos o punto final ás novas por esta semana. O luns aquí estará a miña compañeira Alba para contarlles as noticias. E nós vémonos a partir do venres que ven, se lles apetece, no programa Verán Verán, que arranca nova tempada o vindeiro día 12.